Que tal, señoras e señores? Son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos en donde? No Voltas co Prato, sí, o mellor programa gastronómico que hai en Galicia, bueno, en todo o mundo, xa sabemos. E hai unha pregunta que sempre me rolda pola cabeza que é: ti que estás na casa, non nos sigues nas redes sociais? Que desastre de persoa, eh? @Voltas co Prato, aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que habitualmente son maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Está a xente a tope, A tope, a tope. Está a xente a tope hoxe, eh? Estamos a tope, porque hoxe é día de tronadas e hoxe tamén vai tronar no plató do A Voltas co Prato. Hello. Porque vai ser espectacular de hoxe. Ah, bueno, a ver. Vai ser increíble. Vamos. Vas facer algo raro, non? No, no. Cociñar. Vamos a cociñar. Oh, madre mía. A ver que é o que faz ti, eh? Eu o que poida. Eso está claro. Ti, sí que vai ser un espectáculo. Algún día faremos un especial Cociña Cañotas. Por. Sí. CC, xa podemos chamar. CC. Cociña cañotas. Pues a ver quen se atreve a probar. Hai que poñer dos rombos. CCM, Cociña Cañotas, mal. Dos rombos. Bueno, veña, non vos vou facer sufrir máis. Imos ver que nos trae Inés de Ourense. Chámame Inés Carcacía e son de Ourense. Encántame facer ahora que chegan as tardes de brao unhos roliños de leituga. Cuns poucos ingredientes tedes unha cena perfecta. Estiramos ben as folliñas de leituga ben sequiñas e colocamos unha loncha de xamollor por riba e por encima unha de queixo. Mezclamos todos os ingredientes xa ben picados, os ovos, as gambas, os pepiniños, todo moi ben picadiño e ben mezclado nun bol. Ca axuda dunha culler, botamos sobre a loncha de queixo e si facendo un cilindro. E con eso simplemente o que temos que facer é pechar o roliño ca folla de leituga. A disfrutar. Un biquiño dende Ourense. Que gusto dá cando poso unhas leitugiñas na horta. Pensei que ibas a dicir o tempo de mañá. No, que gusto dá cando poso unhas leitugiñas na horta e cando salen así bonitas, grandes, Sí. verdad? Sí. Fastidia moito cando chas leva o temporal. Home. Ou a tronada. A granizada. Pero cando estés así, que gusto dá. A ver, Sí. leitugas, contadme, porque hai moitos tipos. Por aquí temos a Sí. rizada, non? Bueno, sí, Que máis? esta é trocadero, bueno, Como se rizada chama? ou trocadero. Trocadero. Ah? Esta, por exemplo, é mantecosa. Chámase así, mantecosa, sí. En serio? Sí. Sí, o lisa, normalmente lisa. Esta eu sempre coñecín como a negra. Folla de roble, non? Non, será a folla de carballo. Folla de Folla roble. de chámalle como queiras. Será a folla de carballo. Ti vai á frutería e pide folla de carballo, a ver que che dá. Pois eu creo que sempre coñecín como a negra, non sei. No, é folla de Folla de roble, sí. Vale. E despois está a romana que ten aí tamén Begoña. Pois, esta é romana. Sí, pois sempre hai a maravilla de verano. Sempre. A maravilla de verán, esa Esa sí. Son de sobre. Dá-me a idea de que é a que pon tú a nai na casa. No, para non moita xente, porque Sí. é que ven nos sobres estes que che dan pa semente. Entón, maravilla de verano sempre sale. Xa, Hai outra que é 4 estaciones. Como a pizza. que che vale para plantar. Plántala de xaneiro a decembro. Moi ben, moi ben. Bueno, pois Inés propoñía facer unhos roliños de leituga con queixo, con máis cousas. Non sei que vai facer Xulio Leitugas Mato. Pois eu vou utilizar esta pequeniña, que é a leituga corazón, Ah? porque para a elaboración que vou facer eu necesito que sea así unha leituga un poquinho preta, porque vou a Preta. facer a grella, planchada. Oh. Vou a facer a plancha, vou a facer unha vinagretiña así moi divertida e vou aproveitar un pouco de polo que me sobrou cocido tamén. Entón vou facer así un... Estáme saltando o radar de cousas raras. Pois va atención, flipar. porque creo que na casa ainda van flipar máis hoxe. Begoña Vázquez. Que faz? Nada. Non fago nada, cañotas. Begoña. Ensina o dedo. Begoña, ten aquí a Teño chuleta. aquí a chuleta en galego. No, mira palo, para que se vexa aí. Eso que estades vendo é a letra de médico de cociñeira de Begoña Vázquez, a ver. Porque Que vas facer? sei o nombre de outra maneira. Tiña que anotalo desta porque senón Que non vas enceraba. facer? Vou facer unha ensalada, vale, de leituga, Ajá. que se vai comer con cuchara. Líquido. Líquida. Leituga líquida e leituga a grella no Voltas co Prato hoxe da Televisión de Galicia. Eu non sei que vai pasar, pero seguramente estea moi bo. Cociñamos leituga hoxe, quedamos con Begoña Vázquez. Veña, arranca palo.
a que volvo, Leituga licuada, Sí, vamos a... Xa verás que guai. Si no, Queda moi sí. ben, e é unha maneira tamén de que normalmente vou coller unha leituga de campo. De aquí. Unha leituga de campo, Unha leituga vale. de campo, que, bueno, eu Son vou os dicir... canónigos en castelán, Son os non? canónigos en Vale, castelán, canónigos en castelán, que os leituga de conocemos máis campo. por eso. Entón, vamos meter uns... Teño un poquinho de base de aceite de oliva, Ajá. vale? Entón, Pero vamos vamos triturar, Vámoslo triturar, sí. Ostras, que guai. Vámoslo triturar. Están congelados, O sea, vale? Non é broma, de verdade, hoxe Begoña vai triturar, vai licuar leitugas. Sí, Se xa hai verás- alguén na casa que sinta afectado, calquera señora ou señor que ten horta que sempre puxo as leitugas, que lle encantan as leitugas da maneira tradicional. Por exemplo, meu irmão Manu Cañones. Si meu irmão está vendo isto, además é un patrón no corpo dun chaval de 25 anos, se meu irmão está vendo isto agora mesmo, vai-me dicir, que trapallada estades facendo? Pois esa trapallada é obra de Begoña Vázquez. Por xa verás que rico queda. No, no, eu E creo mira, que vai, eu creo Vouche que dicir unha moitísimo. cousa, moitas veces na casa poñemos 2 regos de leitugas e dicir, vámonos comer todas xuntas, ou que facemos? Entonces é unha maneira tamén de dicir, podémola conxelar, podémola usar para cremas, podémola usar para sopas, podémola usar para caldo, tamén caldo de leituga, pero tamén podemos facer unha ensalada líquida que queda chulísima como aperitivo ou como primeiro plato. Xa verás que rica está. Queremos saber o que vas facer, Begoña. O sea, contame, por favor. Mira, temos aí que a leituga, vamos a engadir un pouquiño de auga, vale? Vale. Betín 2 tipos de leituga, betín ahora tamén unha leituga riza, vale? Vamos a aliñar como se fora unha ensalada. Ah, vale, con limón. Vale, vamos a aliñar con limón, Ajá. así. Un pouquiño. Quero dicir, Un chisquiño máis de hora de aceite. triturala, vale che calquera leituga, a hora de licuala. Sí, non terías problema. Non vale calquera das que A ver, estiñamos aí, non? eu, por exemplo, as negras, as leitugas negras non as solo facer así, porque, bueno, porque non quedan moi bonitas. Non queda tan bonita. Tan bonita, esta vai quedar verdiña, Que sexa vai quedar verde moi mellor chula. porque queda moito máis Claro, bonita, moito non? máis Visible. bonita, sí. Gústanos así. A leituga de campo, esta. Sí, a de campo. A de campo, pois esa queda moi guai porque é un verde bastante máis intenso e dalle máis color. Entón, aceite, un pouco de sal, un chisco de limón e agora botaches de pimenta. Pementa, un poquinho de pementa. Vale. E quero que me vexas. E despois disto que vas facer? Por vou Vas triturar. triturar? Vou triturar. Eu sei que moitas veces digo que non me gusta ver isto de triturar. Pero hoxe gustache. Pero hoxe creo que vou ver. Atención, señoras e señores, estamos triturando leituga en directo na televisión de Galicia, Estámoslo facendo en directo. Se hai alguén que lle pareza mal, 664483419. Teléfono de afectados, abrimos as liñas. Queremos saber que lle parece a Galicia o que estamos facendo, 664483419. E isto, mira, con tomate. Vou preparar uns tomatiños moi guais que os vamos facer ao baño María. E un pouquiño de queixo. E un pan así doce queda Parece espinacas, diferente. Parece espinacas, tal cual. Mi madriña. Mi madriña. Vamos a deixar aquí triturando. Vou deixar triturando. Vou ver a Xulio Mato que hoxe parece que é o normal do programa. Vámonos ver. Señor normal. Que tal, señor normal? É o señor normal, parecía. Sí, son. Sí, sí, pero quere cociñar a grella, a leituga, ele é así. Sí. Non a berenxena, no, leituga. Mira, a eu teño veña. estas leituguiñas que che dixen. Vale, Que é corazón. A leituga corazón. Bueno, esta, teño aquí un poquinho de escarola, que polo visto entereime hoxe que non é unha leituga. Ah, no. É prima da endivia, entón, porque ten ese sabor así amargo tamén como a endivia, entón, eu hasta hoxe pensei que era unha ensalada. Pois eu a verdade é que ata agora mesmo, Sí, pensaba que era por unha eso, leituga. pero bueno. Vale, entón, cal é o teu Esta plan? vai ser a guarnición desto, porque isto vai ir planchado, pero isto vai ir fresco, Vale. vale? Entón, agora estou preparando unha vinagreta con ceboleta moi picadiña e pemento asado moi picadiño tamén. Quitaches a pele ao pemento? Ou... Sí, aseino, vale. quitei a pele e quitei a Vale. semente. E agora vamos a botar un poquinho de mel. Mel. Sí, de mel, para que sexa unha vinagreta así un poquinho agridoce. Espera, isto é unha vinagreta, un aliño completamente diferente ao que estamos habituados a tomar nunha ensalada. Claro, o aliño foi sempre aceite, vinagre e sal. E sal. Vale, pois nos vamos a facer un poquinho diferente. Vale facer con ceboleta era, non? Non era Ceboleta, pemento asado, cebola tenra, Eso pemento vamos asado. a botar un poquinho de mel limón. Un poquinho de limón. e limón. Mel galego, importante. E limón E tamén. limón, se hai galego tamén, se non, do limoiro que tes Madriña, en Arzúa. Vale,
Un pouquiño de laranxa tamén. Tamén. Sí, sí, claro, porque é unha vinagreta cítrica, pero en dulce con mel, botamos un pouquiño de laranxa, vamos a botar un pouquiño de mostaza para darlle un toque agrio tamén. Mostaza. É unha vinagreta super rica e diferente. Vale, xa está, acabouse. Non acabei. Non, vou chamar á convidada para que vexe isto. É un pouquiño de aceite de oliva. Un pouco de aceite, vale. Pois chegou o momento de ver que lle parece á convidada de hoxe. Que pase, por favor, Inés de Ourense. Un aplauso para ela. Hola, Inés. Hola. Inés xa está, Inés, boas tardes. Boas tardes a todos. Benvida. Moitas gracias. Grazas. Grazas a vos por No, grazas a ti por traer leituga. Estou quedando un pouco sorprendida. Bueno, pois eu... Porque isto nada ten que ver ca receta miña, É que Nada que ver. Nada. eu estou alucinando. Unha que se lle dá por bater a leituga. A leituga. Outro por pasala a grella. A ver, unha chamalle vinagreta a botarlle mel. Porque é unha vinagreta de mel e mostaza, pero non me deixaches de matar. Paso, bosa. Vamos ver o de Begoña. Veña, ven. Vamos alá. Vente. Mira, Hola, Que tal, Begoña? Inés? Que tal? parte de aquí isto para que se vexa na casa. Mira que Leituga bonito. licuada, Mira, pai. Bueno, nunca... Leituga licuada, De verdad. Algún vez vires isto? Non. Eu tampouco. Xa verás que rica queda. Non sei eu No, eso. creo Está aliñado con un poquinho de aceite. É como se fera unha ensalada, pero líquida completamente. Entonces, a sensación que vas ter é como se estiveras comendo unha sopiña super fresca ora po verán. De feito, podemos las ter as leitugas no conxelador, que non se nos estropean, que hai veces que xa salen na horta moitas. E dices, non non sabes nos que dou comido todas, non sabes que facer con elas. Podemos las conxelar, lavalas, conxelalas e por facer isto. Nunca se me ocurriría congelar a leituga. Eu pensei que se queimaba no congelador. Eu pensei que só se comía en ensalada. Eu tamén. Para sopas, para facer sopas tamén, así, como se fora en xuliana, podémosla cortar, congelala, Sí, sí. e despois usala. E cal é o seguinte paso? A ver, O seguinte paso, vamos a colar, para que nos quede moi Ah, finiña, para vale. que te resulte así moi suaviña Para que non na- teña na paladar. grumiños, non? Sí, Así os... exacto. Vale. Quero ver Entón, como vámonos queda, pasar cun porque chino. o color de momento é precioso, A mellor tenme que botar unha mau. Sí, home. Veña, pega aí. Veña, mira isto. Aí vai. Despois dis que non fajo nada. Bueno, a ver, Miren, pegar Inés. dun colador, A verdade é chamarlle que o facer color é algo. precioso. Inés, o color é moi chulo. Sí. Ahora, bueno, O color é moi chulo. Eu agora estou contigo un pouco intrigado eu tamén, de que será isto. Eu Como creo que está quedará? toda Galicia ahora mismo alucinando, Bueno, e os avós que teñen hortas, a xente que teña hortas. dirán, a que se lle ocurre A quen se lle pasou bater a pola- leituga? Bater a leituga, Pero mira, podémosla conservar. No, que Ben sí. certo, sí, a verdade é que sí. Ademais, gústame porque está Begoña defendendo o seu produto, sabes? Que se pode conservar. Claro, Esto, porque a mí vamos. pasoume de que che salen moitas leitugas. É por dices, jolín, non as dou consumido, que Derrámanse fago con enseguida, elas, derrámanse sí. pronto. Despois de ao mellor 7 ou 8 días de Sí, comendo sí. lechuga, dices, para ver. Sí. Teño un problema, Bego. Tens que marchar e Sí. deixarme a min que xa teño listo. Sí, xa está. xa estou. Ti podes? Sí, sí. Bueno, é maravillosa esta Moitas muller, gracias. Mira, tanto tritura leitugas como coela soa, é maravillosa. Vamos con Xulio, veña. A ver, Hola, Inés, benvida. Hola, que tal, Xilo? Que Gracias. tal? Bueno, pues- que che conte un pouco tamén el, A porque ver. tamén ten tela el. No, pero o meu non é sí. tan século XXI como o de Bego. Mira, eu vou utilizar a leituga a corazón e vou facer a grella. Vale? E o que teño aquí preparado para acompañala é unha vinagreta que fixen con ceboleta, pemento asado por nós, non comprado, como ves? Home, claro, non sabe igual, non sabe igual. Sabe igual, Que xa me sabe deron igual. caña por comprar a pasta, así que non... Claro. Un poquinho de mel, un poquinho de mostaza e zume de laranxa e de limón. Sal, pementa, un poquinho de aceite de oliva. Unha vinagreta, pero bueno, un poquinho Diferente. diferente. Eu creo que está moi boa, século e se a queredes- XXI tamén é a túa se a receita, queredes Con probar, mel. Con mel. se a queredes Ah, probar, sí, por favor. Veña, proba ti. Deixalle Está probar, a ver. un poquinho sí, agridoce. probar, A ver, está moi rica, verdad? como está? Ti atreves? Está ben? Está boísima. Pois, Inés, agora chegou un momento no que me tes que dicir cal das dúas pensas que che pode gustar máis ou que ao mellor dis ti, estáme sorprendendo máis Non, unha que a outra. non sei. Estáme sorprendendo moito aquelo de licuar verdad. Hasta a pero min, pero hasta esta a min. vinagreta está moi boa. Eu creo que estamos, toda Galicia está igual que ti ahora. Pensando aí neso. Sí. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, Moitas despois gracias. chamámoste, vale? Un aplauso para Inés de Ourense, que está con nós, con a Voltas con Prato. Mi madriña. Non sei Primeiro como afectado. non sei como estará a xente da casa, vou intentar falar coa xente de maneira normal, serena. Isabel de Oroso, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde a todos. Antes de nada, que che parece o de triturar a leituga?
Pois é algo que nunca oíra, pero a verdade é que é genial, porque se pode aproveitar, é o que decía Begoña. Gracias. As leitugas cando pasan, a única maneira de aproveitalas é así, se non hayas que botar as galiñas. Ves, hai xente para todo. Home, claro. Hai xente para todo. Bueno, e a de Xulio que che parece? Ten que ver. Os meus son a A grella. de Xulio tamén me parece unha receta genial, pero non se conservan as leitugas. No, pero O de bueno, Begoña pero- sí, congélanse. Pero está aí na todo ano, eh? Ti estás te dando conta de que ela o que quere é incidir en que o de Begoña é mellor que o teu. Sí. Isabel está dicindo, por pero o de se- Begoña, o de Begoña, é Por así. se- Non Por é non unha incide ela, maneira se de incides ti. aproveitar a leituga máis tempo. No, sí, ti tes leituga na casa. Sí, señor. Cantos rejos plantaches? Pois creo que hai 3. Ui, Bueno, pues que hai que plantar algún menos. eso dá moita leituga, Hai que plantar algún Creo menos. que, pero a ver, depende do largo que sea o rejo. Home, sí, Isabel. Totalmente razón. Bueno, Isabel, mandamosche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa. E se traes unhas leitugas, pois tampouco che vamos dicir que non. Queres las troitas, queres las leitugas, queres todo. Todo o que nos dean. Un bico grande, Isabel. Un bico grande para vos tamén. Un saludo. Chao, chao. Chao, hasta loguiño. Vou deixar aquí a Xulia, voulle contar a Galicia cousiñas porque a leituga, a verdade que sempre nos gustou na bella Europa e polo visto foi Cristóbal Colón quen a levou a América. E así, cos seus tomate e as nosas leitugas, fixemos as primeiras ensaladas. Aquí en Galicia, tanto se comeu que hai quen lle chama así, ensalada, en vez de leituga. Case sempre aderezada con aceite e vinagre, pero, oh, sorpresa! Mais alá diso, hai un mundo que aínda hoxe estamos a descubrir. A leituga pódese asar, cocer ou mesmo triturar. Lanzamos vos os retos, queridas e queridos. Todos tedes leituga na horta, así que collede unha e poñede en práctica as nosas propostas. E xa nos contades, como sempre, estarán todos os detalles nas nosas redes sociais en @voltascoprato. Queremos fotos das leitugas trituradas e pasadas pola grella, por favor. Mandade as fotos ao Instagram, que pode ser maravilloso eso, Pode ser moi bonito, de feito, Xulio, ou non? Sí, pues sí, a verdade Ver que aí sí. as leitugas de Galicia trituradas. Velas todas aí. Imagina, miña avó Leonor, con 86 anos, triturando leituga aí. Ou tua tía que non existe. Miña tía que non existe, Esperanza. Miña tía Esperanza vai facer esta receita seguro, Sí, seguro. Segurísimo. Porque ti non creo. Mira, aquí teño a segunda parte da miña... Eso que é polo? Da miña, eso é polo, a peituga de polo que che dixen, reladura de laranxa e limón, dos mismos que que rico. utilizamos pa vinagreta. Que rico. Un poquinho de manteiga para unificar todo e para saltealo agora que vamos a saltear, porque vai ser unha especie de ensalada temperada. Tanto polo cogollo como por esto, vale? Vale. Un poquinho de sal e un poquinho de pementa. E os tomatiños, que xa os teño aí, voulle botar un máis. Os tomatiños, moi ben, aí mesturadiños. Partidos pola mitad. Entón, con isto vamos ter agora un salteadiño, que isto xa debe estar a punto de coller calor. Vale, agora o que vas facer é saltealo todo Vamos por aquí, saltear, non? pero mentras eso colle calor, Bueno, o que vou facer é botalos a leituga corazón á grella. Ah, vale, ábrelas a Claro, metade, abrimos a vale. metade e solo vamos facer por este lado, por o lado Por o lado que de vemos o cañoto, vale? Ok. O cañoto. Ya. Queda super rica e tenriña, xa verás. Bueno, agora, segundo momento importante do programa. Estamos pasando leitugas pola prancha. Non é un chuletón. Non é unha leituga calquera tampouco, Esta leituga que é, como ves, moito máis Sí. compacta. Non é un chuletón, non son chuletillas de cordero, Somos omnívoros, cañotas, Sí, sí. Inda que ti non parezas, pero somos. son leitugas corazón, o que estamos facendo hoxe. Bueno, E agora vamos a deixar aí hasta que se vaya dourando. que guai. Pois, A recende moi ben. Sí, Home, a recende claro. xa. De primeira xa solta así un olorciño, verdad? Vamos a botar un chisquillo de sal e unha poquinha de Bastante pementa. interesante. Moi ben, Queres probar a leituga? Despois, cando este, sí, claro. Pero creo que vou ir probar primeira de Outra Begoña. ainda non probache. Vou probar a de Begoña. A túa paso. Home, xa Veña, o sei, vamos xa o ca de sei eu. Begoña. A ver, Begoña, como quedou triturado? Triturado. Sí, A ver, mira. pode probar, Sí, vouche dar. Vas ter suerte. Dixo un pouco, vouche dar. A ver, Vas ter suerte, toma. queresme darte? Veña, abra a boca, ben. Ostras, Mola, ostras, está riquísimo, Gracias. Galicia, quero que saibades que teño que comer as miñas palabras. Unha vez máis. Unha vez máis. Bueno, increíble, está riquísimo. Eu creo que merece unha pregunta de concurso. Veña, dalle. Ou non, vamos alá. Con que dous tipos de leituga fixo Begoña a ensalada líquida? Erva dos coengos É leituga. e leituga... Leituga. Leituga. Vale. Leituga, erva dos Erva coengos. dos coengos.
Leituga e erva dos coengos. A leituga que era lisa, riza, danos igual. A leituga era riza neste caso, pero bueno, danos podría igual. ser lisa. Leituga e erva dos coengos. Con que dous tipos de leituga fixo Begoña ensalada líquida? Con leituga, era lisa, vale, nos calquera, e erva dos coengos. 664-483-419, chamade 50 euriños en xogo, coa leituga líquida. Sí, e agora vou enseñar o que estou facendo. Os tomatiños. Teño aí un... Teño que baixarlle un pouco o lume. Vale, baixe. Vou facer un baño María, De que? quero que se enfríe un pouco a auga. Un baño de Vou María facer de un baño María co tomate, vale? Ah. Para que se aromatice. Guai. Ese tomate estaba sin pel, non? Estaba sin pel, sí. Vale. Está pelado. Meterlle unhos cortes. Sí, e tiras, non? E Xa o sacas. Mira. Teño o tomate, Sí. ves, darlle unhos cortes, Sí. e por E tiras mételo, aí. claro, mételo un pouquiño a ferver, escáldalo, e xa lle sabe a pel. Fixáchelo algunha vez, sí. A xente que nos ve, xa sabes Mira, que teño un fixo pouquiño de algún cebola, picadiña, un tomate casé, que é sen pel, un tomate con casé, que é picadiño, moi picadiño. Vamos a botar agora un pouquiño de aceite, O sea, por baixo unha capiña de cebola. Sí. Tomate, un chorriño de aceite. un chorriño de aceite, vamos a botar un pouquiño de sal tamén, así. Isto parece Un caso pouco de para alfábega. levar ao traballo. Pódelo levar ao traballo, por que non? Non, sí, Mira. por que o metes aí? Porque potencia moitísimos sabores. Ah, Agora vamos a botar Vale. o orego, un pouquiño de Vale. pimenta, aliñas así, e vamos a botar un chisquiño de nada de auga, vale? Como unha culler de café. Así. vale, entón, isto que vai facer, o que vai provocar é que se potencien moitos sabores. Sí, e un puntiño de mermelada de tomate, sí. Vale. Ao final lle botaches cousas. Bueno, hai cousas que podes omitir. Ahora, farlle así, Podo darlle outra? dalle, veña. E así que este temperadiña a auga xa nos vale. Me salta. Hai que tapar ben os botes. Non, está ben tapado. E agora deixo aquí. Agora mételo aí, sí. Pero non sei se está ben cerrado. Non pasa nada que non lle cubre a auga. Veña, vamos alá. Listo. Vamos a repartir cartiños, imos ata o Sabiñao, a lista Héctor. Héctor, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Que che parece isto da ensalada líquida? Ui, interesoume moito, estamos todos aquí a verlo. Eu escoito, digo Imos unha probando. cousa. Digo unha cousa. Non apostaba, e está moi rico, Menos mal. Está Non, eu moi, tampouco, moi pero rico. De ten boa corazón, pinta. Sí, de corazón. E o que está facendo Gracias. Xulio, que tens que dicir deso? O de Xilo tamén me gusta. A mostaza, o mel parece moi interesante pa vinagreta. Ves, pois a mellor tes aí un aliado, Sí. Ou non, ten que Ou non, probalo. ou non, Ten que bueno. probalo. Ti entendo que chamas polos cartiños, non? Home, Pois veña. sempre veñen ben. Sempre veñen ben, imos alá. Con que dous tipos de leituga fixo Begoña ensalada líquida? Leituga, risa e erva dos coengos. Moi ben! Moi ben! Non o terías apuntado, verdad? Estabas lendo. Home, estamos aquí toda a familia mirando. Vale, moi ben. Por moitísimas grazas, un bico grande e nada, disfrutade do programa, grazas por vernos, vale? Veña, moitas Veña. gracias, igualmente. Bicos, hasta logueños, Bo chao, chao, día, chao. chao. Vamos con Xulio Mato, que está aí coa súa grella. Veña. Bueno, Don pues estas Xulio Mato. xa prácticamente están, mira. Ah, quédanse máis Claro, blandiñas, quedan non? doradiñas, Buah. ves? De verdad, arrecende Así é moito. como teñen que quedar. E agora, por así, Arrecende sacando moito, xa, porque Oh, non que quero que se me pasada. cociñen por baixo, quero que sigan mantendo ese frescor. Que pasada que ben ulen, Ulen moi ben, Moi ben ulen, claro. Moi E ben. agora vamos a botar o poliño este cos tomatitos e despois a nosa vinagreta e uns froitos secos. Bueno, Entón temos unha ensalada temperada, super rica, e que nos vale para calquera época do ano, porque isto vale tanto para inverno como no inverno moitas veces que non te apetece unha ensalada. Pois fala así. E Que cómela así. espectáculo. E cómela así. Eu creo que chegou o momento de preguntarlle a Inés. A ver que nos di. Vou marchar con ela. Veña, imos co público da Voltas co Prato. Hola, que tal, como estades? Dádemos un aplauso, home, dádemos un aplauso. Dádemos un aplauso que estades aquí. Estades en directo na Televisión de Galicia con Inés, que a Inés deuselle por ter leituga, pero non agardaba. Pa nada. Eu pensei que iban a facer unha versión Mira, da receita miña, pero que non ten nada que ver. eu tamén pensei que iban Nada facer que algo ver. así, Se te digo Algo de verdad. frío e tal, e resulta que ahora é todo quente. Alucinando, Dicías que che suscita curiosidade o de Begoña, non? Sí. Dicíasme antes. Pero que che parece o dixo? A verdade é que a vinagreta está boísima, Eu non provei. É sorprendente o de pasar a grela aos cogollos de leituga, a verdade é que é unha boa idea para as noites de brao, É moi boa idea. Bueno, pois non che queda nada para probar. Volvemos con Xulio Mato. Veña, un aplauso para a nosa convidada do día de hoxe. Vamos alá.
Xulio é así. Xulio é así. É un home que tanto te sorprende como de repente dices, que home. Que Que home. Mira que maravilla. Este é o poliño que Alá. che dixen, que era un polo cocido que nos sobrou, Sí, sí, que che sobrou de calquera día ou do que sexa. Mira, vamos a poñer un poquinho por riba de cada Bueno, trociño, tomate. isto de verdad que é... Que pasou? O doxe é... Vamos. Que che parece? Gustache ou non? Moito. Mira Mira que me vamos a meto poñer. moito con vos, pero é que hoxe é moi difícil meterse con vos. No, Xa ti, é pues moi ti metes difícil. igual. Xa, bueno, pero Mira, porque e ahora teño estilo, poñémoslle un toquiño desta vinagreta que che dixen que lle vai dar, aparte de color, un sabor moi rico que Buah. xa probou Inés, ti non? Ah, Mel, mostaza, cítricos, levaba cebolletiña, laranxa, limón, non? pemento asado. Cebola tenra. Cebola Bueno, tenra. a xente vai ter todo isto na nosa web, Eu entendo que E ten que agora haber agora rematamos. demandas inxentes de xente pedindo a receita. Pois vai estar na nosa web e tamén nas nosas redes sociais. E, por certo, quedan 50 euros por repartir. Imos alá. Con que parte da leitúa cociñou hoxe Xulio? Con que parte? Bueno, co corazón. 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 O que sinto por O ti. co ollo, que se chama ollo Co que tamén, sempre me palpita a min por ti. Che vai palpitar gañotas. O corazón, Ti és por Xulio palpita como unha Eres un- pataca frita. Con que parte da leitúa cociñou hoxe Xulio? Co ollo ou carozo das leitugas ou o corazón? O corazón. 664-4834-19. Vamos ver como vai Begoña coa súa ensalada. Xa estamos flipando co de Xulio, estamos alucinando. E agora temos aquí unha sopa de ensalada, leituga triturada, leituga líquida, como lle queira Mira que chamar. bonito ela. quedou. Vou botar uns pimentinhos, uns piñóns así. Eso que é E mozzarella un ou- poquinho de pan. Eso É mozzarella burrata. ou É burrata. Ainda por riba. Sí, mira que... Esta, para que aprobe ela, voulle poñer unha copiña. E o resto para min. Vámoslo mirar. Mira, voulle botar... Ves, a leituga Que pasada, licuada. Begoña. Estaba aliñada, recorda que sen despois non sabe No, igual. estaba aliñada, notábase que o aliño, o sea, que estaba feito o aliño, está riquísima. Riquísima. Aí vai, xa está. E agora, un poquinho de tomate, mira como cheira o tomate. Bueno. Mira. Como ten razón que sí que Como potencia, sí, moitísimo moitísimo. sabor. No nariz, Está aí. súper rico, incluso para acompañar algún pescadiño, sabes, algunha carne. Isto queda xenial. Así. Bueno. Agora vamos poñer a burrata. Pois creo que E hoxe listo. podemos desmontar o chiringuito, Claro, un queixo Hoxe cualquera. podemos desmontar o chiringuito porque isto é maravilloso, É maravilloso o que estaban facendo hoxe. Chega o momento de levantar a nosa querida convidada de hoxe que veña con nós, Inés de Ourense. Un aplauso para ela. Inés, ven por aquí, por favor, porque ponte aquí, porque eu creo que hoxe, bueno, resulta que Inés propoñía rolos de leituga. Nada que ver. Viña con a idea, Inés, de que iba a facer algo parecido, pero puxéronse creativos. Máis ou menos, máis ou Puxéronse menos. creativos. E a verdade é que crearon bastante. Vaya dous platos que temos. Impresionante. Cando poidas e queiras, Inés, podes ir probando. A leituga á grella de Xulio Mato e a leituga triturada de Begoña Vázquez, Cuidado. Imos a San Cosme de Barreiros. Marita, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, sentada ahora mismo. Vale, moi ben. Sentada, claro que sí. Por 50 euriños, con que parte da leituga cociñou hoxe Xulio? Co corazón ou co ollo da lechuga? Moi ben. 50 euros que marcan para San Cosme de Barreiros, que tedes unhas praias maravillosas. A min encanta de Barreiros, un bico grande. Gracias. Chao. Gracias, un abrazo Hasta para logo. todos. Moitas gracias. Chao, chao. Hasta logo. Chao. Como estás? Moi ben, eu encantada. Creo que hoxe, máis que nunca, toda Galicia está así na televisión, mirando para ti, e quere saber o que vai pasar. Así que, Inés de Ourense, quen gañou voltas co prato do día de hoxe? Diría que os dous porque están boísimos, pero me quedo con Begoña. Begoña Vázquez! A leituga licuada triturada pasada polo coador. Increíble, A verdade é que os dous teñen unha pinta maravillosa. Eu vou nos probar agora, que me apetece moitísimo. Señoras e señores, merendamos sano, rico. No voltas co prato, queden coa hora galega coa actualidade. Vémonos mañá. Chao.